Resulta evidente que na Galicia el partido medidos acelerados de desenvolvemento económico que tiene su base en 400 habitantes en territorio de Por cierto, sube el primer orçamento ambicioso en medio de 200 millones anuales si queremos una dirección del PIB o 2000. La Galicia está en el Vale, solo. Xa cerraste a ventana. Cerré aquela, ¿no? Cerré aquela solo por la corriente. No, é que chegaba A pechaba. chegaba a pechar, entonces por eso abrí un rato para que saliera. Pero ahora xa pechado. O sea, Bueno.
sistema. Tiene tanta cosa por lo que está pasando. Non vedo. Non teño noticia. Non se valora máis o que se gana aquí cando... Eso é por regala. Un regalado ao final é un pouco máis... Ponemos outra grabadora, esa pide. Hola. ¿Cómo estás? Uti, Útil, non sei. soy el buzón. Hola. Se vos estaba aí, non? Parece. Entón espero, porque a ver se ven o que. Si, espera un segundo. Non, é falta carne tamén. Sobre todo, agora no 5 pasamos a Madalena a livraría. Sí, xa digo. Non sei se era xusto, pero pareceume. Claro, si, non. ¿No me suplica? Hasta aquí. Está aquí. Tengo latino. Estoy llamándote. Bueno, ¿sabes qué? Ponemos entón... Esperamos. Pues bo día a todas e a todos. Vamos a comenzar o pleno correspondente a este mes de abril con 13 puntos na orden do día. Empezamos co primeiro dos puntos e a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 7 de febreiro de 2024. Non sei se tedes alguna observación que formular. Pola miña parte. O contido da acta, aprobámola por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos entón ao punto número 2, que é o expediente 98/2024, a cesión do Concello de Monterrei ao despregamento da plataforma integral de xestión de aldeas intelixentes. Hai un dictamen na Comisión Informativa de Emprega Medio Rural do 4 de abril do 24, no cual a Comisión Informativa, temos todos, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrei BNG, acorda informar favorablemente a proposta da Alcaldía en tanto pleno acordar que estima. Era mellorar a calidade, vamos a ver, hai que ler, senón a Axencia de Galego de Desenvolvemento Rural decidiu impulsar un proxecto de compra pública de innovación denominado Plataforma Integral de Xestión de Aldeas Intelixentes, que ten por obxecto desenvolver unha ferramenta tecnolóxica innovadora de xestión colaborativa que permita no marco o contexto das aldeas modelos de Galicia, primeiro, mellorar a calidade e eficiencia de prestación dos servicios mediante o desenvolvemento dun módulo de xestión de servicios adaptado á elevada dispersión poblacional e poboación avellentada, que sexa fácil de utilizar polos habitantes e sirva de base ás administracións para a planificación destes servicios e toma de decisións coordinadas e eficientes. Segundo, facilitar a comercialización dos produtos locais. Terceiro, optimizar as actividades agrarias gracias ao desenvolvemento dun sistema de axuda e decisións para as explotacións agrarias. O dito proxecto foi financiado foi presentado pola Galerna convocatoria de axuda no marco da línea de FIZ do Ministerio de Ciencia e Innovación. Estas axudas poden ser financiadas con fondos estruturais e de investimento europeos, especialmente polo FEDER. O alcalde propón que o Concello se adira ao compromiso de despregamento desta solución innovadora que adquirirá a Galerna e se ao final resulta beneficiaria desta financiación se desenvolva con éxito e obter as autorizacións oportunas e facultando para ir a súa asignatura. A Comisión Informativa de Emprega Medio Rural por 5 votos a favor do Grupo
Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrey e Benega, acorda determinar favorablemente a proposta da alcaldía, en tanto o pleno acordará o que estime pertinente. De acordo, bueno, ampliando, si queredes ampliamos un pouquiño máis o que este programa, non? Bueno, trátase de proporcionar solucións digitais en zonas con mala cobertura de 4G e bueno, eu creo que xa vos lo comentei na comisión informativa, é un proxecto, un programa piloto que está desenvolvido pola Escola Técnica de Enxeñeiros de Telecomunicacións de Vigo, financiado pola Consellería de Medio Rural. Trátase da instalación dunha rede LOU-T que transmitirá datos a unha aplicación. Con relación ás posibilidades son moi numerosas. No único proxecto desenvolvido, que é na aldea de Trelle, en Toén, ata o momento emprégase para a localización xeográfica e seguimento de persoas maiores, evitando desaparicións e dotándoas dun sistema de aviso en caso de accidente. No caso de Infesta, outras posibilidades sería ligar a tecnoloxía a proxectos xa existentes. Como sabedes, en Infesta, a parte da aldea modelo propiamente dita, estánse levando a cabo dous proxectos, un é a aldea Lix, que é o da rede de calor, e tamén o de país activo, non? Entonces, un pouco vencellado con estes programas iría o da aplicación desta plataforma, non, de xestión de aldeas inteligentes, con o cual Infesta, podemos así dicilo, que cuadraría o círculo de todo o que afecta á aldea, non? E con relación á Infesta, bueno, pois o que se podría facer sería monitorización de servicios, abastecemento, saneamento, control da rede térmica que se agarda crear dentro do proxecto Aldea Lis, monitorización de cultivos na aldea modelo, control climático nos viñedos que permitiría disminuir o número de tratamentos ou detectación de xeadas, pausos gandeiros, localización de gando ou pastor virtual. Bueno, é un proxecto complementario. Ahora mismo só está a candidatura. Isto é adherirnos, ir da mão de Agader para a presentación deste proxecto. É simplemente a accesión, non? Despois, cando sigan a concesión, que esperamos que veña a concesión, pois xa vos iremos comentando un pouco pois o seguimento do proxecto, do programa, vale? De acordo. Nada, eu voto a favor. Por favor, por parte de... Non vamos a abster de momento, porque tampouco si está, pero non sabemos ao final casi nin pa que nin pa que non. Me refiero, está e nos adherimos a un proxecto que non sabemos se vai salir. Entonces, abstemos. Bueno, pero hai que adherir previamente para poder participar, o sea, que se non te presentas xa non... Votos a favor, entonces. Votos a favor. Abstencións, 3. De acordo, pasamos entón a parte de dación de conta, que é o punto número 3, que é o expediente 118/2024, dar conta do acordo da Xunta de Goberno Local do 20 de marzo de 2024 sobre a solicitude de subvención ao beiro do decreto 99/2012 do 16 de marzo, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento, modificado polo decreto 148/2014 para o mantemento dos servizos sociais do Concello durante o exercicio 2024. Hai un dictamen da Comisión Informativa de 4 de abril do 24 de Servicios Sociais, Sanidade, Educación, Xuventude, Deporte, Cultura e Turismo, que a parte dispositiva é do seguinte: darse conta do acordo da Xunta de Goberno de 20 de marzo do 24, o acordo en sí, vou especificarme, da seguinte maneira: a Xunta de Goberno, por unanimidade, por delegación que fixo pleno na sesión de 26 de junio, por unanimidade acorda. Primeiro, aprobar o proxecto anual de servicios sociais por exercicio 24 con un orzamento total de 664.685,20 euros, elaborado pola traballadora social para o desenvolvemento de programas anuais de axuda no fogar dependentes e axuda no fogar, prestación básica, educación social e emerxencia social. Segundo, solicitar a Consellería de Política Social e Xuventude ao velo do decreto 99/2012 de 16 de marzo a cantidade de 479.551 euros para o cofinanciamento da prestación dos servicios sociais por parte deste Concello, comprometendo-se o Concello a chega da cantidade de 78.448,49 con fondos propios e 83.800 coa chega dos usuarios do servicio, de acordo co proxecto anual dos servicios sociais presentado pola traballadora social que se crega aí no mes. Terceiro, o Concello de Monterrey compromete a prestación dos servicios nas mesmas condicións do ano anterior para garantir a non suspensión dos programas e a prestación dos servicios sociais ao longo do ano
E cuarto, no orzamento municipal para o 24 aprobado polo Pleno na sesión que tuvo lugar o 20 de decembro do 23, existen partidas orzamentarias suficientes para estas actividades de acordo con a memoria presentada. Quinto, dar conta deste acordo ao Pleno, a Comisión Informativa dase por informada e o Pleno dase por informado. De acordo, pasamos ao punto número 4, que é o expediente 282/2024, dar conta dos decretos de 1 de marzo de 2024 sobre o nomeamento de varios funcionarios do Concello de Monterrey, grupos C2, A2 e C1. Hai un ditame da Comisión Informativa Persoal, Réxime Interior, Transparencia e Participación Ciudadans e Población de 4 de abril do 24 que dase conta dos decretos da Alcaldía números 2024-40, 2024-39, 2024-41 de 1 de marzo do 24, os cuales é do seguinte teor. Consoante co expediente tramitado para a previsión da plaza de persoal funcionario dunha das plazas de auxiliar administrativo grupo C2, praza de acceso libre incluída na oferta de emprego público do ano 21, tras a proposta de nombramiento formulada polo Tribunal Calificador o día 21 de marzo do 23, acordo. Primeiro, mostrar a conformidade coa proposta formulada polo Tribunal Calificador e nomear como funcionario de carreira do Concello de Monterrey auxiliar administrativo Grupo C2 a Marcos Meno Méndez. Segundo, ordenar a publicación no Boletín Oficial da Provincia de Ourense desta resolución. As persoas aspirantes nomeadas deberán tomar posesión no prazo dun mes contado a partir da publicación do nomeamento do Boletín Oficial da Provincia e formulando o acto de acatamento da Constitución, do Estatuto de Autonomía e do resto do ordenamento xurídico. Se non o fixeren dentro do plazo sinalado, sen causa justificada, poderán a condición de personal funcionario e todos os dereitos adquiridos en virtud do nomeamento. Decreto 2024-39, consoante co expediente tramitado para a previsión como personal funcionario dunha plaza de enxeñeiro técnico Grupo A2, plaza de acceso libre incluída na oferta de emprego público do ano 21, tras a proposta de nomeamento formulada polo Tribunal Calificador o día 21 de marzo do 23, acordo. Primeiro, mostrar a conformidade coa proposta formulada polo Tribunal Calificador e nombrar como funcionario de carreira do Concello de Monterrey enxeñeiro técnico Grupo A2 ao Rafael Castro Bamonde, ou de que sea, segundo, ordenar a publicación no Boletín Oficial da Provincia de Ourense desta resolución. A persona aspirante nomeada deberá tomar posesión no prazo máximo dun mes contado a partir da publicación do nomeamento no Boletín Oficial da Provincia e formular o acatamento da Constitución, do Estatuto de Autonomía e do resto do ordenamento xurídico. Se non o fixese dentro do prazo sinalado, sen causa justificada, perderá a condición de persoal funcionario e todos os dereitos adquiridos en virtud do nomeamento. Decreto 2024/41, consoante co expediente tramitado para a previsión como persoal funcionario dunha plaza de administrativo Grupo C1, plaza de promoción interna incluída na oferta de emprego público do ano 21, tras a proposta de nomeamento formulada polo Tribunal Calificador o día 21 de marzo do 23, acordo. Primeiro, mostrar a conformidade coa proposta formulada polo Tribunal Calificador e nomear como funcionario de carreira do Concello de Monterrey administrativo Grupo C1 a María Pilar Zarraquiños Novella. Segundo, ordenar a publicación no Boletín Oficial da Provincia de Ourense desta resolución. A persoa aspirante nomeada deberá tomar posesión no plazo dun mes contado a partir da publicación no Boletín Oficial da Provincia. Se non o fixese dentro do plazo sinalado, sen causa justificada, perderá a condición de persoal funcionario e todos os dereitos adquiridos en virtud do nomeamento. Asimismo, o alcalde comunica que os funcionarios fixeron a toma de posesión o día 1 de abril. A Comisión dase por enterado e o Pleno dase por enterado. De acordo, pasamos entón ao punto número 5, que é o expediente 282/2022, ditame a determinación do complemento de destino específico de varios funcionarios. Hai un ditame da mesma Comisión de Persoal, Réxime Interior, Transparencia e Participación Ciudadans e Población no día 4 de abril do 24. É necesario realizar a asignación dos niveles de complemento. Perdón, o alcalde dictou o día 1 de marzo é necesario realizar a asignación dos niveles de complemento de destinos postos de traballo e unha valoración de ditos postos para a asignación dos complementos específicos de conformidade ao Real Decreto 861/86 de 25 de abril, por lo que establece un réxime de retribución dos funcionarios da administración local. O que fai a seguinte proposta: auxiliar administrativo Grupo C2, complemento de destino 14, complemento específico 3.577,20 euros.
Administrativo Grupo C1, complemento destino 20, complemento específico 7.772,16. Enxeñeiro técnico, grupo complemento de destino 22, complemento específico 8.400. Asimismo, propón a asignación do seguinte complemento específico para o posto de auxiliar administrativo de Servicios Gerais Xulgados de Paz, grupo C2, 1.200 euros. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 6 abstencións do Grupo Veciño de Monterrey e BNG, acorda dictaminar favorablemente a proposta da Alcaldía. No tanto, o Pleno acordará o que estime pertinente. Apoio, intervencións, Eu absteño a votación. abstención, por parte de veciños, Igual, abstención. 7 a favor. 7 a favor. De acordo, pasamos ao punto número 6, que é o expediente 9/2024, dar conta do decreto do 9 de febreiro de 2024 polo que se aproba a liquidación do orzamento correspondente ao exercicio 2023. Hai un dictame da Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do día 4 de abril de 2024 que só vou ler o resumen general, non? Resolución da Alcaldía de 9 de marzo do 24 polo que se aproba a liquidación do orzamento correspondente ao exercicio do 23, a cual é do seguinte teor literal. Logo de ver o expediente da liquidación do orzamento do 23 debidamente informado pola intervención para cumprir co que dispón o número 3 do artigo 192.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais e de conformidade co disposto no artigo 192 resolvo. Primeiro, aprobar a liquidación do orzamento do 23 que presenta o seguinte resumen. Resultado orzamentario 95.736,31. O remanente o resultado axustado son 105.488,05. Remanente de tesorería 385.919,41. Segunda, da liquidación do orzamento do 23 darase conta ao Pleno na primeira sesión que tiña lugar. Da liquidación do orzamento, terceiro, remitirase copia a Administración do Estado e a Comunidade Autónoma antes de finalizar o mes de marzo. A Convención dase por enterada e ao Pleno dase por enterada. De acordo, pasamos ao punto número 7, expediente 9/2024, dar conta do informe do cálculo da regra de gasto da liquidación do orzamento de 2023. O dictamen da mesma Comisión Informativa da mesma data, simplemente vou ler ao final de todo, porque senón... Partimos do gasto computable do ano 22, que é 1.673.418,84, que é o gasto computable da liquidación do 22. Entonces pasamos á liquidación do 23, temos a suma dos capítulos 1 a 7, nos dá 3.520.513,28, descontamos o capítulo 3 de intereses, que son 3.605,44, danos un total, capítulo 1 a 7 menos os 3, de 3.516.984. Descontamos os gastos financiados pola Comunidade Autónoma, que é 1.667.538,86, os gastos financiados pola Diputación, que son 265.917,71, os gastos financiados por outros concellos, 39.945, ou a cuenta 414, que son 63.886,33, a conta 413 do exercicio anterior, que son menos 160.884,79, danos un gasto computable de 1.446.306,81. Comparado co gasto computable do ano 22, que era 1.673.418,64, danos unha diferencia de 227.127,03. A Comisión dase por enterado e o Pleno dase por enterado. De acordo, pasamos ao punto número 8, que é o expediente 9/2024, dar conta do informe de avaliación do cumprimento de estabilidade da liquidación do orzamento de 2023. Hai un ditame da Comisión Informativa da mesma fecha, da mesma comisión de 4 de abril de 2024, dase conta do informe do cumprimento da estabilidade orzamentaria da liquidación do orzamento do ano 23 do 27 de marzo, o cual é do seguinte, non vou ler toda o ese,
Vamos a pasar simplemente os números. Temos os axustes aos ingresos e gastos do financiero líquido. Según se aprecia da liquidación, a diferencia entre os importes liquidados do capítulo 1.7 do estado de ingresos e do capítulo 1.7 do estado de gasto sen realizar ningún tipo de axuste é de 9.751,74. Temos os dereitos reconocidos de netos que son 3.530.265,02, as obrigas recoñecidas que son 3.520.513,28, danos os 9.751,74. Axustes que se realizarán nos ingresos. Axustaránse no orzamento de ingresos dos e 3 na diferencia entre os dereitos recoñecidos e recaudación neta de corrientes e cerrados. O importe axustarase en 16.520,21, corresponde ao capítulo 1, 11.200 menos 11.269,36, e ao capítulo 3, capítulo 2 que non temos, capítulo 3, menos 5.251,15, que nos dá o menos 16.520,51. Despois xa temos que os importes das modificacións financiadas co remanente de tesorería son 176.414,16. Temos os axustes pendientes de aplicación da cuenta 413 de 160.884 do ano 22 e 63.686 do ano 23, que nos dá unha é positivo e outra é negativo, que nos dá 97.198,46. Entonces, temos os axustes o orzamento de ingreso, os axustes capítulo 1 a 7, 3.530.265,02, temos o axuste de ingreso menos 16.520,51, danos 3.513.744,51. No orzamento de gastos temos 3.520.513,28, que hai unha diferencia que nos salía co orzamento de ingresos en positivo de 9.750,74, e o orzamento de gastos facemos un axuste do remanente de tesorería de 95.736,31, axuste da cuenta 413 de 97.198,46, que nos dá 3.327.579,51. A diferencia co orzamento de ingresos cos axustes é de 186.186,00. Concluíse co cálculo anterior de capacidade de financiación é de 186.166 euros, e, por tanto, a situación de non estar suspendidas as reglas fiscales sería de cumprimento do obxectivo da estabilidade orzamentaria, polo que, de conformidade co previsto do artículo C16 do Real Decreto 1463/2007 de 2 de novembro, deberá elevarse este informe ao pleno para o seu coñecemento con efectos informativos. A Comisión dase por informada e o pleno dase por informado. De acordo, pasamos entón ao punto número 9, que é o expediente 42/2024, dar conta do decreto do 21 de febreiro de 2024 polo que se aproba o plan orzamentario a medio prazo correspondente ao período 2025-2027. Vale, dase conta do decreto de... a Comisión Informativa é a mesma, a de Economía e Facenda Especial de Contas, e tamén é do día 4 de marzo do 24. Dase conta do decreto de 21 de febreiro do 24, polo que se aproba o plan orzamentario a medio prazo correspondiente ao período 25-27, o cual é do seguinte teor. Vista a orden da Hacienda de Administracións Públicas de 2015/2012 de 11 de outubro, polo que se desenvolven as obrigas de suministración de información prevista na Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera, que establece no seu artigo 6 a obriga de remitir información sobre os marcos orzamentarios a medio plazo nos que se enmarcará a elaboración dos orzamentos das entidades locais. A obriga fai referencia ao período 25-27 2025-2027, neste caso incluye o ano 2024, que deberá recoller as previsións de liquidacións deste exercicio, as proxeccións de ingresos e gastos e as prioridades derivadas no marco orzamentario a medio plazo constituen a base de elaboración do orzamento anual. Cualquier desviación respecto a ditas disposicións deben ser explicadas. De acordo co artigo 15.2 da Lei Orgánica 2/2012, a estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera corresponde ao Ministerio de Economía e Competitividade
elaborar periódicamente un informe da situación da economía española. En dito informe conterá, entre outras informacións, a taxa de referencia de crecemento do PIB a medio plazo da economía española. Estímase que para o período 2025-27 como límite o 2,7 para o 2025, 2,8 para o 2026 e 2,8 para o 2027. A intervención deste Concello elaborou o plan orzamentario para o período 25-27 con resumo. Partimos dos ingresos e dos gastos, levo só os totales. Os ingresos e dos gastos do ano 24 aplicámoslle para o ano 25 o 2,7 e danos en ingresos 3.010.955,74 e en gastos a mesma cantidade. No ano 26 xa lle aplicamos a taxa de referencia do 2,8 e danos 3.095.262,50 tanto en gastos como en ingresos. No ano 27 ou 26 aplicamos o 2,8 e danos 3.181.929,85 tanto en gastos como en ingresos. Temos despois aquí un axuste de un céntimo que é unha cantidad simbólica que está prevista para o tema da amortización de préstamos que se a coyuntura económica favorable xa temos unha partida creada e utilizamos para non hai que facer crédito extraordinario, é unha ampliación de crédito. Bueno, a deuda viva que temos é de 150.000 de operacións de tesorería e 75.004,91 que é a cantidad correspondente ao plan de axuste que fixemos que empezaremos a amortizar no ano 27, sermos amortizantes. Non son das facultades que matou a legislación vixente, resolve, primeiro, aprobar para orzamentario a medio plazo correspondente ao período 25-27, a Comisión dase por enterado e o Pleno dase por enterado. De acordo, pasamos ao punto número 10, que é o expediente 87/2022, dar conta do informe de intervención correspondente ao cuarto trimestre de 2023 do seguimento do plan de axuste. Ben, non vou ler a literatura toda, tamén o dictamen da Comisión Informativa de Economía e Facenda de 4 de abril de 24. Esta intervención despois das atribucións dase conta que a intervención o 29 de xaneiro de 24 elaborou, dase conta do informe de intervención de 29 de xaneiro do 24 sobre o seguimento do plan de axuste e o seguinte tema. Pasamos simplemente xa aos ingresos. O resumen trimestral do estado de execución do presupuesto, tal como se viu o resumen de execución do presupuesto este trimestre, está cumplida as previsións inicialmente planificadas no plan de axuste. Mellora da recaudación está previsto no 23, que non se fixe, pero bueno, se fai no 24. Esta intervención informa que tamén se incrementará a taxa de abastecemento de aguas e o establecemento dunha taxa de saneamento e depuración de aguas no exercicio 23 para o 24, pero bueno. Asimismo, fai falta a revisión catastral das bases imponibles do IBI urbana. Seguimento dos gastos. Estáse dando cumprimento á medida 1, reducción da aportación municipal no capítulo 4 de transferencias correntes. Estáse dando cumprimento á medida de aforro xenerado por aplicación de 5.000 euros en base aos seguintes criterios de reducción da aportación municipal. Medida, aunque inicialmente esta intervención solicitó que se tomase medidas de reducción do gasto corriente, este trimestre non se pudo materializar dicha reducción debido ao aumento dos gastos de suministro de enerxía eléctrica. Se recomenda actuar con precaución reducindo os gastos corrientes de límites informados no plan de axuste. Terceiro, avance do remanente de tesorería. Esta intervención, según as estimacións realizadas no exercicio 23, terminará con un remanente de tesorería positivo. Positivo porque acabou, demos conta da liquidación, e así era. Cuarto, magnitude do presuposto de endeudamento. Durante o presente exercicio cancelouse a operación a largo plazo para cobrir a financiación de proxectos financiados por o IDAI, quedando únicamente vigente ao final do exercicio a operación de pago a proveedores por un importe de 75.004,91. Quinto, esta entidade no cual cumplía a obligación de actualización da información do CIR local. Sexta, entidade no cual cumplía a obligación de remitir información trimestral sobre o documento do Estado, a Lei 15/2010 de 5 de julio modificada por a Lei 3/2004 de 29 de decembro, por lo que establece medidas de luta contra a morosidade nas operacións. Séptima, a entidade local ha de continuar executando as previsiones do plan de xuste, sendo o resultado do control previo do expediente desfavorable polos seguintes motivos.
Esta intervención informa que os gastos correntes, suministro de energía eléctrica, axuda no fogar, reparación de abastecemento, saneamento e pavimentación sigue crecendo, non se cumpre o período medio de pagamento. Por lo tanto, fai falta tomar novas medidas restrictivas para regularizar o período medio de pagamento e garantizar a estabilidade presupuestaria ao final do exercicio, sendo necesaria a modificación das tasas de abastecemento de agua, imposición da tasa de saneamento e depuración de aguas. A Comisión dase por enterada e o Pleno dase por enterado. De acordo, vamos entón ao punto número 11, que é o expediente 110/2024, dar conta do informe resumo dos resultados do control interno do exercicio 2023. Dase da mesma Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do 4 de abril de 2024. Dase conta do resumo, non vou ler os articuliños porque son dase conta do resumo do resultado do control interno do exercicio 23, que é do seguinte teor. Informe da intervención, control interno, asunto, informe, resumen interno con ocasión da aprobación da conta xeral do 23, naturaliza documento definitivo, documento asinado por o interventor, informe do resultado do control interno, introducción. Paso, alcance do informe. Os resultados contidos neste informe son aqueles que esta intervención considera oportuno expoñer como aspectos máis significativos pola súa relevancia cuantitativa e cualitativa, pola súa reiteración, pola súa novidade e por outras circunstancias obtidas a partir das situacións de control interno. O ámbito subxectivo é o Concello de Monterrey, o tipo de control función interventor, o órgano interventor, dadas as características do Concello derivadas do número de habitantes, o importe do orzamento, o procedimento de control interno simplificado previsto na normativa de réxime de control simplificado, artículo 39 e artículo 40 do réxime de control interno. As conclusións e recomendacións son: das actuacións de control realizadas non hai que destacar aspectos de especial relevancia en cuanto a resultados de relevancia cuantitativa e cualitativa, non propoñéndose en consecuencias medidas a adoptar correctoras de debilidades ou defectos, non existindo limitacións de alcance das actuacións de control recollidas neste informe. Situacións a corrigir, ninguna de especial relevancia. A Comisión dase por informada e o Pleno dase por enterado. De acordo, pasamos ao punto número 12, é o expediente 108/2024, aprobación se procede do expediente de modificación de créditos número 1/2024 con cargo a partidas reducibles. Hai un ditame da Comisión tamén informativa de Economía, Facenda Especial de Contas de 4 de abril do 24 que di: a Comisión de Economía, Facenda Especial de Contas examinou detidamente o expediente tramitado para modificar créditos do vixente orzamento por un importe de 52.337,93 euros con cargo a partidas reducibles do vixente orzamento. Logo de ver os informes e certificacións que figuran no expediente, tendo en conta primeiro que os gastos propostos son necesarios e urgentes e non poden ser aplazados hasta o próximo exercicio sen perxudicar os intereses da corporación, segundo que na tramitación do expediente xustas aos preceptos legais vixentes, a Comisión, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo de Veciños de Monterrey e BNG que reservan o seu voto por pleno, acordan propoñer á corporación a aprobación das modificacións de créditos propostas. No obstante, o pleno acordará o estime pertinente. De acordo, intervencións. Eu absteño a votación. Abstención. Por parte de veciños tamén. Sí, gracias. De acordo, pois, antes de pasar ao último dos puntos, non sei se por parte dos grupos hai unha moción por urgencia. Por a miña parte, sí. Por a parte, moi ben. Pois... Podo ler? Fazer a presentación, sí, claro. Non? Primeiro... Preurgencia. Moción urxente referida ao apoio á Plaza do Centro Médico de Albaríos de Monterrey e tamén sobre medidas urxentes para recuperar e fortalecer a atención primaria. Alberto Rodríguez García, concelleiro do Grupo Municipal do BNG do Concello de Monterrey, presenta para o seu debate en pleno a seguinte moción. Exposicións e motivos. Resulta evidente que Galiza padece a día de hoxe un acelerado deterioro da súa sanidade pública. Un deterioro que ten a súa orixe en 14 anos de recortes e privatizacións por parte da Xunta de Galiza. De feito, só en atención primaria, o orzamento reduciuse unha media de 200 millóns anuais se tomamos como ano de referencia o 2009. A política sistemática de recortes en atención primaria ten consecuencias que afectan á saúde das persoas, listas de espera ata 15 días para poder ter unha cita presidencial no centro de saúde, PACs en persoal médico, miles de crianzas en persoal de pediatría asignado ou que as persoas doentes teñen que soportar urxencias hospitalarias
saturadas con horas de espera para recibir atención médica. As consecuencias de todos estes recortes conlevan a que a situación do Centro de Saúde de Alvarellos de Monterrei estese unha praza de médico. Somos un concello avellentado do que non se pode permitir quedarse unha praza de médico. Estamos saturando a atención do outro centro de saúde Sito en Vilaza. A sanitaria en cuestión non dá atendido como se merecen os pacientes pola longa saturación no tempo. Levamos case un ano cun centro de saúde dos que os seus usuarios non saben se van ter un médico no propio centro ou van ter que ir a outro centro. Van ao centro de saúde de Vilaza e logo se teñen que ir á enfermería, como non son do centro, teñen que voltar a Alvarellos, cos trastornos que isto lle conleva ao paciente. Temos médico día sí e día non. Así un concello non lle pode dar un bo servizo aos seus habitantes. Así un concello como de Monterrei non se pode permitir quedar sen este servizo. Xa está ben de ter que esperar máis tempo, esperando promesas incumplidas que nin se lles esperan. Chegamos ao punto de que a gota colma o vaso e temos que reaccionar. A indignación cidadá manifestouse facendo tamén queixas por escrito aos Sergas. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a pleno esta moción a que se adopten os seguintes acordos. Primeiro... Espera, primeiro hai que reconocer a urgencia. Vale. Pois así sumisión. Vamos a ver, Alberto, a urgencia precisamente no día de hoxe, onde desde o lunes temos médico aquí en Alvarellos, bueno, pois eu creo que non está justificada, non? Eu entendo que o vosso labor é facer política deste do tema sanitario, pero eu creo que nada máis lexos da realidade. Da Xunta de Galicia, e vos sabedelo ben, estáse traballando intensamente para mellorar a nosa atención sanitaria e tense realizado moitas cousas, tanto en inversións como en dotación de personal e demais. Que pasa? Que hai un problema grave nestes momentos que non solamente o sufre o Concello de Monterrei nin Galicia, sino que o sufre toda España, que é a falta de profesionales sanitarios. Non temos médicos en España, que ven motivado por toda unha serie de causas, non? En definitiva, isto sería para tratar... Eu comproche a idea de que podemos tratar este tema, debatir sobre este tema, pois a través dunha moción levada por o seu cauce normal, ordinario, non? Pero virose aquí con esta moción por urgencia, eu creo que non é o momento, cando ademais, pois eso, demostramos que estuvemos traballando para conseguir un segundo médico, que Monterrei en ningún momento se baraxou a posibilidade de que Monterrei perdéramos o segundo médico, e que, por supuesto, que íbamos a cerrar o centro de saúde de aquí de Alvarellos. Iso nunca se baraxou, tanto por parte do grupo de goberno como por parte da Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade, non? Eu enténdovos porque vos queredes picar, pensades que no tema sanitario que podedes arañar votos, pero creo que estás erróneo, porque é a miña... Alberto, eu aguanteiche a túa moción, deixame que tamén che conteste, como alcalde do grupo de goberno que somos do Partido Popular, lóxicamente nós temos que defender a Xunta e a Consellería, porque creo que están traballando moito e ben para a mellora da nosa sanidade pública de aquí de Galicia, de acordo? Entonces, en consecuencia, o noso voto vai ser en contra da urgencia desta moción, de acordo? Non sei se por parte de veciños de Monterrei hai alguna... Sí, eu entendo un pouco de metelo como moción de urgencia, porque nós temos metido mocións e non veñen a pleno, entón é unha forma de poderlo ter a pleno, pero independientemente deso, eu tamén creo que a sanidade que se defende máis na calle que aquí dentro, entonces, eu como ia defender na calle, tampouco creo que se xa pode bater aquí, polo menos de momento. De acordo? Entón, procedemos a votar a urgencia. Votos a favor da tramitación de urgencia da moción. Alberto. Votos en contra. Abstencións. Vecinos. Abstencións 3. Carmen, tú, abstencións. De acordo, entón pasamos ao punto número 13, que é o control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno. Empezamos, Alberto. Sí. Teño varios puntos. Gustaríame saber se na Pousa
se ten previsión de cando se van a seguir coas aceras pola outra banda da estrada. Sigo, sigo. Cando comenzaron as obras da estrada Salgueira, dimos conta de que o depósito das aguas fecais estaba estragado, dado a súa vellez, e que non está actualizado porque hoxe por hoxe xa non se permite a construcción con cemento e amianto. Agora que comenzaron outra vez coas obras, decateime de que está desconectado a súa rede. Cal é o seu motivo? Vai sustituir por outro novo? Ou xa se contemplaba no presuposto o seu cambio? Na rúa central en Alvarellos fai máis dun mes que se deu aviso dun cable eléctrico que se estaba desconectado do seu enganche. A data de hoxe sigue atado nunha esquina porque os veciños desa rúa o puxeron ali. Quero volver a dar aviso dese problema. No seu momento, xa se preguntara no proxecto, preguntei polo proxecto da Rúa do Mesón, quería saber se xa está o proxecto feito e se podíamos ter acceso a ele. Sigo insistindo na problemática que ten a Madalena co tema dos vertidos do depósito de aguas fecais. A data de onte sigue no mesmo estado, sigue vertendo para fora. Solicito que se apure o antes posible e se lle busque unha solución para deixar de contaminar. Logo temos varios puntos de obras de remate de fontanería, por causa de que non tiñamos albanel. Era por preguntar se a data de hoxe xa dispoñamos dele. E por a miña parte nada máis. Ben, Alberto, con relación ás aceras da Pousa, vamos a ver, hai un proxecto xa aprobado pola Diputación, esa carretera provincial. Hai un proxecto que vai desde a Pousa hasta a entrada de, bueno, hasta a entrada de Mixós non, ben avanzado hasta Mixós, non? Por ese lado, non? Ahora o que nos toca é continuar ca obra dese lado. E a idea, lóxicamente, é seguir despois, a continuación, empezar por outra banda, por outra acera, non? Pero vamos pasiño a pasiño, non? Porque, bueno, é unha inversión importante o que se está facendo aí. E, bueno, como che digo, fixose hasta a Pousa, agora vaise continuar no que é a mau dereita, por así decirlo, indo hacia Vences, non? A estrada da Salgueira, sí, efectivamente, hai unha fosa séptica ali que a verdade é que estaba en mal estado e pensamos que co arranxo da carretera, co ensanche da carretera, que iba a estar afectada e que aí vamos ter que cambiar. Bueno, pois parece ser que non a vamos ter que cambiar, que vai seguir estando no mesmo sitio, que si vamos a facer é mellorala. E, lóxicamente, unha vez que no discurso da obra, pois faránse as conexións oportunas, que hai ali varios problemas de auga e demais. Entonces, bueno, pois tamén se fará esa mellora da fosa séptica e a conexión era, non? O da rúa central, o do cable eléctrico, tomamos nota. O Faustino Regalo. Non está atado, non sei. Ataron, sí, pero é máis colocar un poste que ten no Piñera. O tema do mesón, o proxecto está adjudicado a Inrúper, o estudio que fixo tamén aquí a Travesía, e, bueno, está aí informe do técnico da Xunta. O sea, o proxecto prácticamente está rematado, queda un pouco que a Xunta, carreteras da Xunta de aquí de Ourense, deu o seu ok o mismo, sabes? É o que falta para despois tamén arrancar e xa proceder á adjudicación desa obra. A senda, que tamén, bueno, é parecida a continuación, e iría hasta Glorieta, non? Hasta Glorieta da Nacional 525, que, bueno, que boa falta lle fai ese tramo tamén de carretera, non? Xunto coa mellora do firme, que tamén solicitamos, que se mellore non solamente que se faga a senda, sino que tamén que se renove o firme. Con relación a Madalena e a fosa séptica, pois sí, seguimos con ese problema. É un tema que eu estou, sabe o Rosa, que eu estou encima del, porque bueno, pois estamos tendo problemas. Vamos a ver. O problema é de onde se instalou a fosa séptica.
puxose unha fosa séptica que está por debaixo do río. Entón, cando hai moito caudal, pois eso, nada, eso entra en carga dunha maneira que levanta todo, non? Entón, bueno, estamos aí con... Porque a nosa idea original era ela poñela un pouquiño non, bastante máis arriba, un pouco que xa é onde vive, non sei se te das conta, o pai do José María. Sí. Onde vive o Pepe era un pouco ali onde se tiña pensado, non? Que pasa? Que protestaron, que estaba moi cerca das casas, que efectivamente é certo, pero claro, entón tuvemos que cambiar, tuvemos que poñer donde a puxemos, non? Ali no puente ese que hai. Entón, claro, en momentos puntuais nos que o volumen entrante supera a capacidade da foxa, a presión acumulada chega a levantar as tapas dos rexistros producíndose vertidos ao exterior. A maiores, ainda encima, non solamente eso, sino que tamén temos manantiales de auga que salen de algunha casa, de algún pozo, que tamén vai parar a rede de saneamiento. Con lo cual, a ver, esperamos que ahora, si cortamos con ese manantial de auga, que están dous manantiales de auga que están entrando no saneamiento, pois a ver se damos aliviado un pouco toda a carga de auga que entra na red, non? Ya sei un pouco o problema que temos aí, pero xa che digo, estamos encima e os fontaneros están pendientes do problema ese, porque entendo que é un problema grave, non? E despois, sí, en relación aos varios puntos de obra que temos que reparar, sí, esperamos que sobre o 20 empecen o albañil e os operarios, entón, bueno, xa disporemos de personal para proceder a esas reparacións. De acordo? A parte de veciños... Sí. Eu quería solicitar unhas barandillas para o puente de Madalena, que é onde empeza a carretera para San Cristóbal, que ese puente non ten nada aí. Despois tamén quería solicitar que limperan as cunetas da carretera que vai da Salgueira a Flariz, porque cando chove moito inundas a carretera, o seguinte pliego para os coches. E tamén solicitar un espello en Flariz, na curva que vai da carretera que vai a Medeiros, onde está a casa do rectorado. Solicitar o arranxo dun bache na carretera que vai de Medeiros a San Cristóbal, que deberon facer un corte na carretera para meter agua, hai un bache ali que se debería ahora fundir. Sí. Xa está. Por miña parte, nada máis. Tomamos nota, vale, o das barandillas sí que xa o temos previsto que cando poidamos, por si que vamos a poñer esas barandillas aí na ponte que hai na Madalena salindo hacia San Cristóbal. O das cunetas Salgueira a Flariz, vamos a ver, esa é unha carretera nosa, municipal, pediremosle colaboración á Deputación, que ten feito unha colaboración en carreteras nosas, bueno, que si o faremos. Con relación ao espello, eu pensei que te referías a outro espello que tamén nos pediron en Flariz, que é o que indo hacia a calle esta que baixa, indo para... que entronca coa de Sandín, para ir para Madalena. Aí xa está posto. Aí xa está posto, vale, sí. Sí, porque sabía non lo pedido, pero ainda nos queda algo máis. Sí, do bache tamén. Do bache tamén, sí. Se vai facer, xa sabe, vai no facer a Diputación. Vale. Mais, Carmen? Sí, en este veciño nas rúas que se lle poña o nombre da rúa na carretera, porque senón cando chega en un correo en repartidores dan con elas, e eso que só temos 3. O contedor de lixo da Tapia, que fai 3 semanas que non pasan a recollelo, xa o tiraron e o que tiveron que os veciños volver polo de pé a recoller o lixo. Da Tapia onde? En este veciño? En este veciño. O de Salvadoiro, o enar que hai onde o polígono, que debe estar atascado porque bota auga como se non tuvera bombeo. Están as cunetas cheas igual que si fora o río. Non sei se teñen planificado xa, da que agora acaba de chover hai auga por todos os lados, se teñen pensado algo máis ou mirado algo máis para evitar os problemas de auga que sempre temos no verán.
Queremos saber tamén cal é o prazo medio de pago a proveedores. Esta mañá estamos facendo deste trimestre, creo que son 67 días, me parece. Está fora de plazo. Por arriba dos 30. É dicir, que 97 en principio. Non sei como fai o cálculo, Digo, o prazo serían 30 días máximo. Sí, estamos por riba menos. Eso é... O do proxecto da Madalena, porque me acaba de sorprender. Eu sabía que efectivamente se iba por no outro lado, pero non sei quen fixo o proxecto para cambiar a fosa depuradora. Eu sabía que se iba a facer máis arriba e non se podía por porque estaba mesmo diante dunha vivienda que protestaron con toda a lógica. Pero que me di que ahora que está por debaixo do nivel do río é que por eso está entrando agua, e a mí iso acaba de sorprender. E copia dos expedientes, porque seguimos sen recibir ninguna copia dos expedientes. No último pleno nos dixo que nos darían con tempo, pero que ainda non nos deron nin o primeiro, dentro mes de xoño, as eleccións foron de maio, que empezou a funcionar o Concello. Por miña parte, nada máis. Sí, nada máis. Con relación, bueno, a este veciños, o tema do callejero, bueno, ese é un tema que temos pendente, non solamente deste veciño, sino de máis pueblos. Esa xa está pedida, na calle Moreira, xa lle encargamos a los Abra. Un tenedor de lixo do eso, hai que, bueno, temos un problema, vostedes saben que temos un problema ca basura, co servicio de recollida de basura, que non está sendo nada bo, pero, bueno, insistiremos con FCC para que o vayan a recoller. Entón, sabemos do problema do desahucio. Misións pasan o mismo, sei que arriba que non o recoñen, o baixan o que ven, pero, bueno, este veciño se entra ben, non é que non é un camión, porque entre o problema sale por outro. O tema do desaguadoiro no polígono tamén o sabemos, que, bueno, que cando chove moito e entra moita carga de auga, porque a red está como está, non está estanca de todo, entonces despois a maiores, pois hai tamén hubo un problema aí cas bombas, non? Me parece que tamén hubo un problema cas bombas. Volve estar roto, se había roto cando limpiaron a pista, cando se fixeron as conetas, ali bota. Que pasa? Cando non hai moita auga, non se ve. Estes días vese que está a coneta chea porque se ve un burato que non o arranxaron. Cousas se non o arranxaron. Se pasas por ali, sí, estamos bueno, de feito temos un convenio con a Cubrense que son os encargados do mantenimiento dese desaguadoiro, non? Dese bombeo. Tema de planificación dos temas da auga, pois vamos a ver, o tema de todo o que afecta o ciclo da auga é unha cousa que sempre estamos pendientes, non? Decirche que vamos a modificar o que é a ordenanza da auga, como comentaba o secretario, esperamos traelo para junio, no pleno de junio, a ver se podemos traer xa un borrador de nova ordenanza que regule toda a tasa de depuración e demais, actualizar tamén a tasa de auga, e aí dentro desa propia ordenanza vamos recoller unha inspección do servicio de abastecimiento, saneamiento e depuración, porque, bueno, hai que facer inspeccións e hai que sancionar, lóxicamente, todo o que son acometidas ilegales e demais, entendes? Porque a escasez de auga que temos, a pesar de que que levamos uns cuantos meses chovendo da abondo, pero eu creo que é importante acometelo, non? Para o futuro. E sí que estamos, non sei se planificando, pero sí que se pode decir que estamos traballando intensamente nestes temas que afectan o ciclo da auga, non? O período medio de pagamento a proveedores xa comentou o señor secretario Calé, basicamente temos problemas, pero non solamente somos nós, o Concello de Monterrey, sino que somos todos os concellos os que estamos vivindo unha situación complicada por varias cousas, non? Por o tema da luz, por o tema de axuda no fogar, porque aquí todo lle cae aos concellos. Os concellos son todos os responsables da prestación dos servicios, pero aquí
todo cae nos concellos, pero eso non ven acompañado coa financiación correspondiente e oportuna. Entón, bueno, pois iso é unha pelexa que estamos tendo, que tenemos que ter na FEGAN, que tenemos que ter na FEN, entón, claro, pois temos problemas, temos que pagadores que son eso non discuto. Despois, o proxecto da Madalena, eso que non fixo, bueno, foi Rafa, foi o técnico que diseñou eso, e sí que é certo que ao mellor expliquei ben mal. Vamos a ver, e eu que nun principio habíase falado de poñelo máis arriba, non? Pero ao final o que se fixo foi poñelo onde xa estaba, onde xa había un poquinho máis abaixo, pero non por baixo do nivel do río, non, porque xa ven moita auga. Non, que pasa que claro, se ven moita auga, o que me referiera a eso, non? Que momentos que ven moita auga, bueno, ti non pode falar do problema que de ali, non? Entonces, bueno, claro que... Pero a fosa fixos ao final máis ou menos onde xa estaba anterior, prácticamente. Na finca do lado. Pero antes vertía todo directo, e ahora non. Hai que ser a diferencia. Antes a fosa era por decantación, que vertía libre prácticamente. Fosa que había era unha fosa de... Sí, bueno, eran das fosas antiguas, era unha fosa filtro, que a fosa filtro tamén ten o seu mantenimiento, e bueno, pois... E a parte superior da fosa está por debaixo do nivel. Se vas a nivel, está por debaixo do nivel da fosa. Despois hubo que facer outra fosa máis arriba para outra parte do pueblo do bar, é dicir, que estamos facendo cousas aí para resolver o problema, que sabemos que é un problema, pero bueno. E aí entran augas de manantiales. Entran augas de manantiales, sí, de pozos, que meteu o pozo de Sauga. Inda por encima, que eso. Claro, que amenazas esas cosas arreglas. Efectivamente. Vale, copia dos expedientes. Jaime, tú sabes que non tes problema de acceso aos expedientes, que non tes problema ningún. Ahora, ca carga de traballo que temos en secretaría, estar pendientes de... Pero é unha cousa, pois precisamente como é digital, se tú queres ter acceso, damosche acceso aos expedientes que tú queiras, os queiras ver, entendo, secretario, que non hai ningún problema para que poida ter acceso aos expedientes. De competencias do pleno delegado na Xunta de Goberno. Pouquísimos. Hai moi poucos. Expedientes de contratación. Hai que contar que os expedientes de contratación, de acordo ca disposición adicional segunda da lei de contratos, a maior parte deles corresponden ao alcalde. Por que? Porque temos uns recursos, já estuvemos preparando un expediente de contratación outro día, temos de recursos ordinarios 2 millóns e medio, me parece, 2 millóns e medio. Son hasta 250.000 e competencia do alcalde, en cualquier eso. Creo que expedientes son 4 ou 5, e por temos que mirar 4 ou 5 expedientes. Se non tuveramos as eleccións unhas tras outras cascada, e agora temos en julio xa as europeas, iso é que tiño dos concellos. Ese é o problema. Pero bueno, a ver se me empoño e poder petar, echamos un día. Si para poder ver un proxecto dunha obra, por pequena que sexa, cualquiera que para poder ver un proxecto dunha obra, teño que pedir ver. Non. E teño que vir un día de perfil para poder ver. Che damos acceso. Cando queres un proxecto de obra que queiras, dicen este. Porque é que hasta ahora tiña que pedir vez, tiña que solicitalo cando me puxera a disposición do alcalde e tiña que estar no despacho do secretario para poderlo ver. Bueno, Javier, pero non empecemos a... Porque entonces sí que xa... No, entonces íbamos ben. Cando queiras un proxecto que sabes queiras. que estamos dando todas as facilidades do mundo, o sea, que non viñas a recordar agora o que fixemos fai 8 anos. Chámarme, quero isto e isto. Que día? Tal día, vaiche ben este, feito, e tiño preparado, sin problema, de acordo? Vale, algo máis? Nada máis? Pois nada, pois se non hai máis levantamos a sesión. Venga, gracias. Quedado con más bendita de
Tu viches cun traguiño de auga solución. Que eu vi que te estabas afogando por non pedir a Esta é auga bendita. Estaba mirando. Como na túa. Adivinho que é Toma, ya, ya, Ah, pois boto yo outro trago. Claro, Venga, É que, no, é que o Cristóbal quere podar moi tarde. Non sei por qué. Dígame, Brito. Dime. está ben por tema de xear, eu tamén o penso, pero o problema é que a cepa ahora ten que sufrir moitísimo. Eu creo que vamos a ver, que che chora menos. Cerramos antes, non sei por qué. Igual fai algún tipo de xelatina. É que eu pasei onte por ali e vino, como está, pero así. Ai, bueno, pero bueno, eso pode nesta semana en Arcabén. Sí, no, eso faise enseguida, pero extrañoume porque o vin tan largo que me extrañou.